Héctor, preocúpanos, claro, que estamos vivindo unha situación moi anómala, con moito nivel de humidade, e isto que repercusión ten na nosa saúde? Pois claro, é que máis alá da incomodidade de que chove, e máis alá da incomodidade de ter humidade na casa e que afecta a estrutura ou elementos estruturais da casa, máis alá do problema estético, temos un problema coa saúde, é que realmente tanta humidade, sobre todo dentro das casas, acaba nos afectando a saúde. Esa anomalía da que falas, que dende o mes de novembro ata hoxe choveu 7 de cada 10 días. Entón, claro, ao final, esa humidade que temos na rúa acaba colándose tamén dentro das casas. Pero que niveis de humidade hai para saber un pouco cando debemos preocuparnos? Claro, dentro das casas deberíamos ter todos un aparatiño pequeno que se chama un higrómetro, que ás veces pode ser un manual destes de agulla ou digital como este que temos hoxe aquí na mesa. Eso vai nos indicar a porcentaxe de humidade que temos dentro da casa. Si sabemos que fora da casa vai rondar o 80%, pero dentro da casa, que é onde nós estamos máis tempo e onde nós dormimos, deberíamos ter unha porcentaxe ideal. E aquí imos ver precisamente, como decimos, esas porcentaxes, porque o higrómetro vai nos decir pois se temos un 50, un 60, un 70% de humidade dentro da casa. Cal é o ideal? Como vemos aí, entre o 40 e o 55% de humidade na casa. Quere decir que no aire ambiente, nós temos esa porcentaxe de humidade. A partir do 60%, se ese aparatiño nos di que temos máis do 60%, ollo, porque estamos poñendo en risco a nosa saúde. Por parte, Héctor, se hai unha humidade baixa, tamén é malo para a saúde? Tamén, demasiado baixa tamén é malo, e demasiado alta é malo, pero ainda é peor. O sea, se temos que elexir, eu elexiría demasiado baixa antes que demasiado alta. Dis que agora mesmo, por a situación meteorolóxica que temos, atoparíamos nesa franxa azul que estamos vendo aí, de humidade moi alta e perigosa para a saúde, non? Sí, así é. Fora, na rúa, imos ter máis ou menos en torno a un 80-90% de humidade, que é moitísimo. Pero claro, cando entramos na nosa casa, que onde en teoría deberíamos estar máis illados, esa humidade acábase colando tamén dentro das nosas casas, ás veces por problemas de illamento, e aínda que non teñamos problemas de illamento, sempre se vai acabar colando, e moitas veces en moitas casas de Galicia agora teñen unha porcentaxe superior ao 60%. Eso está poñendo en risco a nosa saúde. E como funciona ese aparato que trouxeches, Héctor? Pois mira, é un higrómetro, podémolo ter en digital, como este caso, ou ben en manual, que é o clásico de agulla que vai marcando, como que teñen algunhas casas tamén. E vai dentro dos valores que mide, vamos ver que nunha esquiniña hai un porcentaxe, un valor de porcentaxe. Por que? Porque vai collendo aire do ambiente, ese aire vai circulando, entra por un buraquiño, sae polo outro, e este aparello detecta que porcentaxe de humidade hai nese sitio onde estamos nós, é dicir, dentro da nosa casa. Se ese porcentaxe supera o 60%, ollo porque temos que tomar medidas. Por que? Porque van a aparecer condensación, vai a aparecer mofo, e ollo co mofo que é moi perigoso. Agora me contas que podemos facer nas casas se nos atopamos con esta situación que nos conta Héctor, porque claro, que consecuencias ten para a nosa saúde se non tomamos medidas na casa convivir con ese nivel tan alto de humidade? Pois ese exceso de humidade vai acabar xenerando mofos. Eses mofos, o perigo, máis alá deste problema estético, non de aí teño un pouco de humidade nesta parede, máis alá deso, dese problema estético e estrutural, esas vai provocar esporas, é dicir, como unhas pequenas semillas que nós non vemos, pero que os mofos van botando aire e que nós acabamos respirando. E cando respiramos eses mofos, temos todos estes riscos que vemos aquí detrás. O primeiro, problemas respiratorios. É dicir, se nós xa de base temos problemas respiratorios como asma, podemos mesmo sufrir unha crise. Se temos EPOC, algo moi habitual en Galicia tamén, esa enfermidade pulmonar obstructiva crónica, vamos a empeorar, vamos ter máis sintomatoloxía. E se non temos, ollo, porque podemos acabar tendo un problema serio. Proliferación de ácaros. Temos humidade, van a aumentar o número de ácaros que tamén nos poden dar unha crisis alérxica. Dor de cabeza. Dor de cabeza por qué? Porque eses mofos, hai algúns deles que son neurotóxicos. É dicir, nos cando respiramos ese mofo, vai acabar afectando o noso sistema neurolóxico e podenos dar esa dor de cabeza. Baixada das defensas. Por qué? Porque algún deses mofos tamén afecta o noso sistema inmune e pode acabar baixando as defensas. Isto porque un día teñemos humidade, non pasa nada, pero se esa humidade é persistente no tempo e tal como estamos, está o sendo, hai que ter moito cuidado con isto, pero temos máis consecuencias todavía. Fatiga. Esa fatiga que pode, por que? Porque ese mofo acaba afectando as nosas mitocondrias das células, que é unha parte que temos
aí nas nosas células. Eso acaba provocando que teñamos un cansanzo continuado, esa fatiga crónica. Falamos tamén de mal alento. Por qué? Porque ese mofo coloniza os nosos senos nasais e acaba provocando que teñamos mal alento. Ou seja, vemos tamén problemas renais e ademais incluso imos ir máis ao baño. É moi curioso, pero imos ir máis ao baño se temos moita humidade e temos mofos na casa porque acaba afectando a hormona antidiurética e imos ir todavía moito máis do que xa imos. Pois a ver, Héctor, agora que xa entendemos todos o perigoso que pode ser convivir con afecta niveis a todo o corpo. moi altos de humidade, que podemos facer? Como podemos evitar ter na casa eses niveis altos de humidade co que está caendo fora? Pois unha vez que os medimos e sabemos que temos ese nivel alto, temos que poñerlle solución. Primeiro, se temos mofo, se aparece ese mofo directamente que estámoslo vendo, habería que con algún produto especial acabar con el, limpalo, acabar con el cando antes. Non decir, bueno, é pouco e xa o irei quitando. Non, temos que quitalo pronto porque estamos respirando esas esporas. Segundo, aínda que pareza curioso, temos que ventilar. Decir, bueno, pero é que se abro a ventana vai entrar máis humidade. Non, se abrimos a ventana, si é certo que pode entrar máis humidade, pero vamos renovar o aire que temos dentro. Dentro do aire da casa temos humidade, temos que ventilar, temos que renovar ese aire uns 10-15 minutos, é máis que suficiente. O segundo, tratar de, sobre todo no baño, tratar de empregar extractores, se no baño temos un extractor, se temos ventana, ímola abrir, sobre todo despois da ducha, para que se renove ben ese aire e evitar que quede aí toda esa humidade. Se non temos extractor, podemos empregar un tipo de, algún tipo como este que temos aquí, que isto que fai é un deshumidificador químico, é dicir, nos poñemos isto vai entrando, o aire ambiente vai entrando por aquí, e dentro leva unha serie de químicos que van a absorber ese exceso de humidade e vai quedar aquí en forma de auga. Imos ver como realmente se vai xuntando a auga aquí, auga que estaba no aire, non? Temos isto que é moi económico e podémoslo poñer en calqueira rincón da casa. Logo, despois, cando estamos cociñando, a campana extractora non só para cando fritimos, senón tamén para cando estamos facendo algo hervido. Que dices, bueno, non vou poñer para forrar un pouquiño, para que vou encendela, o ruido. Total, estou aquí fervendo algo. Estás fervendo algo, estás xenerando máis humidade da que xa temos dentro da casa. E logo, tratar de, sempre que se poida, non secar a roupa. Temos por aquí o tendedo, porque moita xente está tendendo... Eu a primeira, que non seca. Claro, onde a pos. Onde a pos, pois moita xente está poñendo dentro da casa para poder que seque esa roupa, pero se facemos isto, deberíamos ter o que temos por aí abaixo, que é un deshumidificador electrónico, enchufalo. Si é certo que é unha solución un pouquiño máis cara, pero bueno, sería a solución ideal para que podas axudar a secar a roupa e que non nos encha a casa de máis humidade e acabar tendo problemas de saúde. Se non podemos comprar ese, poñemos este outro, o químico, que é moito máis económico. Bueno, pois anotadísimo todos estes consellos, querido Héctor. Non sei se temos unha consultiña, dime que sí sobre este asunto, que é que nos compete a todos. Nos afecta a todos. A ver que nos preguntan, Héctor. Dende que tive mofo na habitación, saírome unhas manchas vermellas na pel. É unha reacción alérxica? Pois mira, non o comentamos precisamente, pero sí pode pasar. Podemos acabar tendo unha dermatite por culpa dos mofos. É dicir, ese mofo que vai saindo na parede, esa humidade repetida, vai afectando tamén a nosa pel. Se temos dermatite atópica, podemos ter un brote de dermatite, que pode ser isto, ou directamente se tocamos ese mofo ou esas esporas que van caendo do mofo, que non vemos, pero sí que están no aire, vanse pousar na pel e poden acabar provocando esta dermatite. O sea, que como vemos, afecta por dentro, pero tamén por fora. Que en canto besamos ese mofo, a fregar e quitalo. Mais preguntiñas para ti, Héctor. Podería chegar a ter unha crise de asma por exceso de humidade na casa? Por suposto que sí, por suposto que sí. Persoas, como xa digo, con problemas respiratorios de base, como pode ser o asma ou EPOC, van empeorar por ter eses mofos na casa, por ter ese exceso de humidade, e se non temos ese problema, tamén podemos acabar tendo. Por qué? Porque vai proliferar o número de ácaros na casa e podemos acabar tendo tamén unha crise asmática. Bueno, pois todos moi atentos. Última pregunta sobre este tema. Teño deshumidificador, posto todo o día. Sabes, sangrou a nariz en varias ocasións, é normal. Bueno, claro, porque igual o telo todo o día igual baixou demasiado a humidade. Claro, falábamos ao principio de que a humidade é mala por exceso e por defecto. Cando é por exceso xa vimos todas as consecuencias que ten, pero cando temos por debaixo dun 30% de humidade, que veíamos ao principio,
reseca demasiado o aire ambiente na casa. E cando reseca demasiado ese aire ambiente, reseca tamén moitos mucosas. Imos ter a boca máis seca, pero o nariz por dentro, que tamén está tapizado de mucosa, vaise resecar. E o resecarse demasiado pode acabar sangrando. Así que está ben poñer o deshumidificador, pero ollo co porcentaxe ímolo regular para que este aí entre o 40 e o 55%. Aí, sentido común. Bueno, pois moitas grazas, como sempre, querido Héctor. Anotamos todos estos consellos que nos van a vir moi ben